Este venres, día 1 de marzo, Cineclube empeza o mes coa última película do director alemán Wim Wenders, Perfect Days. Unha historia ambientada en Tokio, onde vive Hirayama, limpiador de retretes públicos na cidade. Pouco a pouco, imos vendo como o protagonista enche a súa existencia de pequenas cousas, libros, fotografías, música, e imos coñecendo máis do seu pasado. Un filme puro e auténtico que fala do valioso das nosas vidas nunha era cada vez máis dominada pola tecnoloxía. A película é finalista aos premios Óscar a mellor película internacional representando a Xapón. Os pases serán, como sempre, ás 8 da tarde en versión dobrada ao castelán e ás 10:30 en versión orixinal subtitulada no Auditorio Manuel María do Carballiño. Estamos aquí hoxe para presentarvos un pouco a programación do mes de marzo, non? Que en breve recibiredes tamén aqueles que estades suscritos ao WhatsApp ou ao correo de Cineclub, a toda a programación a través deses medios. Empezamos xa este día 1 de marzo, pois coa primeira película que neste caso escollemos a volta tra a cámara de un dos grandes do que sería o cine europeo, eu creo que do cine mundial, que o alemán Wim Wenders, non? Un home cunha dilatadísima traxectoria, non? Que acaba de estrear unha película que é moi, digamos, unha Perfect Days, unha película moi medida, moi tranquila, unha película moi pausada que pouco a pouco, digamos, te vai envolvendo e a partir da historia que nos conta, que é unha historia como moi de vida cotiá, de un limpiador de retretes no Xapón, en Tokio, non? Pois vai pouco a pouco atrapando o espectador nesa vida e nese disfrute gozoso da vida que é capaz de levar a cabo o seu protagonista con un sinfín de pequenas cousas, non? É un canto a, digamos, a beleza das cousas, a beleza da vida, a saber, digamos, buscar a beleza en aquilo que aparentemente a veces non nos chama moito a atención, non? A esa vida sinxela, tranquila, sosegada, fronte a este ritmo frenético no que ás veces estamos metidos. É un pouco, pois, unha película tremendamente poética, iso que tiña unha aposta de que non iba a decir a palabra tremendamente, xa dicen, pero bueno, perdín a aposta, non pasa nada. É unha película moi poética, non? Con unhos planos moi ben pensados, todo como moi, todo moi delicado, moi ben construído, non? Pa min é unha das mellores películas desta tempada, pero sobre todo pola súa beleza e pola mensaxe que transmite, non? Imos ter os dous pases, como sempre é habitual, neste caso ás 8 en versión dobrada ao castelán e ás 10:30 en versión subtitulada, en versión orixinal subtitulada.